teñen xía do outro lado, e eso como é inmediato, quítalo e xa. O que? Momento. A ver, podedes pasar, tampouco ten que Sí, podemos pegar. estar. No, pero non podes non vexo ben. Pero, Bueno, señor pero Dabundo, non non se nos ten que ver, déxenos que escoitar. Eso. E ver que hai ambientillo. Vai. E non sei, que deu que Guillerme. Ui! Tampouco. Podo ir a bailar unha ribeira? Uma puntra nun hai. Uma puntra nun hai. Fan honra de cantos queren, ai, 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 olé. E rinse de cantos hai.
Xa quero ir. Eu non me acordo como é o canto. A Valenti. Ai, agora sí. Ele é ese todos os días, Non... Bueno, tranquilidade, estou na miña casa. A empanada non baixa, ten que baixar aquí. Baixa, Empanada. Vai. Callo. Aunque somos da Belenda, Da Belenda somos nós. Ai, aunque somos da Belenda e adorna
Non está de xinasio, últimamente. Hai que abrir unha ventana. Lo que estamos para salir el hambre y ojo. Isto é o Be Real. Así está a xentiña. Tocamos a tecnología toda. Bueno, van as últimas, ¿no? Van as últimas, sabes? As últimas. As dúas últimas. E despois tiver rueda espontánea. Eso é. Total. Pero sin tanta tecnología. Claro. Exacto. É excusado. Exacto. Para que queden os fallos todos. Como te podes? Das un mon para reventar. É que, joder, quixen quitar, sabes? Teño unha putada. Pero, oye, dale. Vale.
que nos quedou hoxe. É Un verdade. bis, a ver, ó. Non me xoio. Un bis. Que? Pero xa sin cámara, non? Eso. Home, no, e logo o público todo que está aí. Si, ó. Había xente, Había público Había xente. e